Esta era a imaxe da praia de Silgar este mediodía. Nin sequera no inverno un dos areais máis concorridos da comarca do Salnés está tan baleiro, moito menos en Semana Santa. Tristemente é unha Semana Santa típica en Sanxenxo, posto que en circunstancias normales hoxe habría aquí miles de personas paseando, como todos os anos, sobre todo cando hai bo tempo como é hoxe, non? Pero polo tema do coronavirus non pode ser, e esperemos, xa que se perde a Semana Santa, que isto se termine canto antes e non perder todo o verán, non? Porque estamos agora, tanto o sector hosteleiro como nós preocupados polo tema do brao, e esperemos que alá no mes de xullo isto se funcione máis ou menos con normalidade. O golpe ao turismo desta crise provocada polo coronavirus vai deixar unha pegada importante nun municipio no que esta é a súa principal actividade económica. Por iso, dende o Concello xa puxeron en marcha varias medidas. O primeiro que fixemos foi bloquear urxentemente 2 millóns de euros que tiñamos para a inversión deste ano que quedaran destinadas ao que pudera pasar co tema este da pandemia. E automáticamente a primeira medida foi que anunciamos que este ano ningún establecimento que teña terraza, un bar, un restaurante, unha cafetería que teñan terraza, non van a pagar ningún euro. Eso si lle dixemos que ao mesmo tempo podemos seguir tendo as terrazas como antes, que estaban prácticamente a mesas pegadas. A pesares da situación, Martín asegura que en Sanxenxo se están a cumprir coas restriccións do estado de alarma e a orde de confinamento da poboación. É de agradecerlle á población de Sanxenxo, a todos os veciños, que nestes días todos de confinamento fixemos 1.600 controles e solamente hubo 12 denuncias, que son 12 que son importantes, pero é menos do 1% de todos os que se comprobaron. Unha das iniciativas na que participou o Concello e que tivo unha gran acollida entre a veciñanza foi a fabricación de máscaras de tea para repartir entre os fogares. Das 22.000 que se fixeron inicialmente, xa se entregaron todas. Por iso, o goberno local volveu mercar o material para facer outro lote e seguir cubrindo a demanda do municipio.